Ola, son Sandra González, alcaldesa de Tomiño. Mirade, cando os veciños e veciñas nos elixen para ser os seus representantes nos concellos, as persoas do BNG non estamos nos lugares só por ocupar o espazo que deixan outros, senón para transformar e para cambiar os nosos concellos, para cambiarlle a vida a xente, así de sinxelo. Por eso en Tomiño apostamos por transformar en primeiro lugar o que é de todos, o espazo público, tanto no centro urbán, en Tomiño como en Goián, como tamén nas parroquias. Pero tamén melloramos as cousas pequenas do día a día, os servicios sociais, a educación, o deporte, e mesmo o propio orgullo que a xente ten que sentir de vivir donde vive, de vivir nun concello rural, que é dinámico, cheo de vida e que ofrece moitas perspectivas de futuro. Para o futuro temos moitos proxectos para Tomiño, para seguir mellorando a cultura como fixemos co espazo Isaura Gómez, o deporte, a calidade de vida da xente, os servicios sociais, para seguir mellorando a xestión cos nosos veciños de Cerveira a través desa Eurocidade Cerveira Tomiño. Pero sobre todo no concello queremos ser un referente en políticas medioambientais. Nos concellos rurais galegos tamén hai outro xeito de facer política, a política pensada para a xente, a política dos concellos BNG.